Estamos nesta feira de FP, vamos a falar con Aida Núñez e Ángela Iglesias, que son as que levan este curso, non? Contádeme que é o que hai ou que se pode formar, todo referente a este curso para que a xente que poder caer a él. Pois a verdade é que o ciclo de auxiliar de enfermería é un ciclo con moita saída profesional, para que este desexando traballar é un ciclo medio que podes acceder coa ESO, ten, polo tanto, un fácil acceso e unha saída laboral temprana. Sí, estamos en unha zoa que hai unha demanda importantísima deste tipo de profesionais, de técnicos en cuidados e auxiliares de enfermería. E despois, bueno, hai outra opción máis, cando xa teñan a titulación, que é acceder a ciclos superiores, porque dentro da rama de sanidade, pues, a verdade que contamos con unha oferta moi boa de ciclos superiores. É interesante, entendo, para eles, pero tamén para a sociedade valdeorresa, que haxa moitos titulados, non? Sí, claro, sí. Que de feito, bueno, incluso en algunos lugares non teñen suficientes titulados para cubrir as vacantes todas e teñen que contratar a xente sin titulación, sí. Profesional ten moita saída tanto para residencias, para hospitais, clínicas dentais, que quizá o da clínica dental é algo máis descoñecido, ten tanta saída que se necesitan moitos profesionais. Incluso para atender a maiores, non? Pode ser, ou non é o mesmo ciclo? Sí, é o mesmo ciclo. Con este ciclo poden traballar nas residencias de ancianos, en centros de día, sí, por supuesto. Además dos sectores que en esta zona máis profesionais necesitan. Que tipo de alumnado accede ao ciclo? Maiores, xente nova, contame. Pois a verdade é que temos distintos perfiles, temos todos os anos, desde xente jovencita, que accede directamente desde ESO, como despois xa xente máis maior, que están incluso en activo, bueno, xa con familias, de todas as edades, sí, pero eu creo que eso enriquece moitísimos grupos, que fan, bueno, non sei, que teñamos unha dinámica entre eles moi boa. Acabades de empezar, pero xa é numerosa xente que leva pasado por o voso ciclo. Ah, sí, por o ciclo, sí. A verdade que sí, que temos normalmente enchese toda a matrícula, todas as plazas. Pois nada, vámonos ir para outro lado, moitísimas gracias. Gracias a ti. Estamos no ciclo de perruquería, vamos a falar con Cristina Martínez e Alba Ayer. Contádenos, en que consiste este ciclo, quen pode ir e vendede o mellor que poidades? Bueno, pois temos o ciclo formativo de grado medio de peluquería e de cosmética capilar e tamén temos a FP básica de estética no IES Laurón. De estética, sí. Sí. Entón, pois bueno, pois está pensado para aquel alumnado, no caso da FP básica que non se quitou o título da ESO, entón pois poden quitar por esta vía e ir aprendendo tamén pois diferentes competencias relacionadas coa perruquería e posteriormente pois poden continuar, non, a súa formación neste ciclo formativo de grado medio, que lles abre portas pois a centros de estética, a peluquerías, etcétera. Sobre todo traballamos pois o peiteado, os tintes, o corte. No ciclo básico tamén traballa unha parte que é a estética de maquillaxe, de estética de mans e pés. E bueno, en ciclo básico salen cun título auxiliar de peluquería e poden acceder directamente a ciclo medio e despois de ciclo medio poden acceder ao que é o ciclo superior. A un superior, ou incorporarse tamén a traballar ao mundo laboral. O que eles decidan, non? E, bueno, pois así, que máis poderíamos decir? Bueno, estamos no Lauro Olmo tamén, por si queren realizarse cortes ou... Sí, tamén se atende durante peinados de maneira gratuita e se atende durante o ano escolar, vale? Qual é o perfil da xente que quera acceder a este ciclo? Pois sobre todo xente relacionada co mundo da estética, suelles interesar bastante a peluquería,
cos peinados, un pouco de todo. No caso dos homes, sobre todo, tiran máis hacia a barbería, estilo masculino, e da que hai de todo, pero, e no caso das mulleres, sobre todo, pois, quizás uñas, estética, etcétera. Imaginábame que era uñas porque últimamente das uñas é como moi solicitado, non? Tamén hai un cambio, antes este ciclo accedían máis mulleres e agora estades como moi equiparados, non? Sí, eu creo que ven un pouco tamén polo auxe este das barberías de estilo masculino, etcétera. E hoxe en día tamén o que os chicos están accedendo moito que é o tema de peinados, de maquillaxe, están como moi interesados introducíndose moito no que é na munda da estética tamén. Por moitísimas gracias. Nada, a ti, gracias. Estamos no ciclo de atención a persoas en situación de con, bueno, dependientes, ¿no? Vamos a falar con Carmen, contanos un pouco de que vai este ciclo, porque é interesante o perfil da xente que opta a esta formación. Bueno, pois o perfil da xente basicamente é que teña vocación, que lle guste traballar con persoas en situación de dependencia, de todo tipo, e este ciclo é súper completo, porque abarca tanto a nivel psicosocial como asistencial, sanitario. É unha pena porque hai poucos alumnos para toda a xente que se necesita nos centros residenciais. Animo a todo o mundo a que o faga, porque apréndese moito, é moi satisfactorio, bueno, que hai que matricularse e hai que facer o ciclo, pero enseguida. Ademais, pues eso, temos casi un 100% de empleabilidade, hoxe en día pues, é importante tamén. É unha pena porque é un ciclo bastante desconocido. Animo a xente a que pase polo Lauro Olmo, se non se quere matricular, pois que nos chame, ensinámoslle un pouco como son os obradoiros, o que se dá en cada un deles, porque aprenden absolutamente de todo, a cociñar, a coser, a planchar, aprenden a facer marketing, aprenden como teñen que dar a medicación aos maiores, se aprende de todo, de todo. E nada, eso, que invitamos a todo o mundo a que vaya a matricularse, se pode ser, e se non, polo menos a coñecer. Efectivamente, queríache preguntar, xa que eu vivino en primeira persona, por exemplo, os pais maiores, o mellor é convinte, se podes, ir facer este curso, inda que non sexa profesionalmente, pois para saber como hai que atender a unha persoa maior, non? Pois tens toda a razón, porque é unha forma de que os cuidadores teñan máis coñecementos e que ademais non pasen tantos agobios, porque pásase mal. Creo que tamén é moi importante nese senso que hai moita xente maior que quere estar nas súas casas e xa non son residencias igual, facer por o foco en que esa xente pode ter un sueldo atendendo a unha sola persoa, non? E que non fai falta o millor, claro, todos o millor queren unha residencia porque teñen os horarios máis... Pero bueno, temos tamén a opción de apoio domiciliario, que está enfocado, é un módulo que está enfocado exclusivamente neso, na axuda no domicilio, e que, bueno, faz un estudio do que pode necesitar uno e os técnicos pois van aos domicilios a cubrir as necesidades dos clientes. Qual é o perfil da xente que quera acceder a este ciclo de formación? Pois mira, temos de todas as edades, a verdad, de todos os tipos. O que podo dicir, o que teñen en común é o que te dicía antes, a motivación. É dicir, gústalles traballar cos maiores. Si non sería imposible, neste ciclo sería imposible. A ver, eu penso que todos os traballos nos que se traballa con persoas, pois teñen que ser vocacionais, porque senón non ten sentido, e non aguantarían tampouco. Por moitas gracias. Un poquinho o que facedes co alumnado, non? Materiais cos que traballamos, Sí, son materiais comprados e tal, pero eles vamos os propios materiais. Aquí, por exemplo, temos contos que fixeron eles con pictogramas, moitos sencillos, que pode ser para nenos con algún
algún tipo de Una arriba a la Sí. un pictograma. De hecho, hai tamén como para unir, non? Sí, e o dominio e o memory tamén fixeron eles. Todo isto fixeron eles. Decíasme que non é solo para personas maiores, que é para que Sí, se tipo... pode traballar con persoas con diversidade funcional, con persoas con algún tipo de enfermidade crónica, con persoas tamén maiores en situación de dependencia, é dicir que temos un perfil de persoas cos que podemos traballar moi amplo. Pois moitas gracias. Para a reparación básicamente de automóviles, pero podendo ser motos e outro tipo de vehículos. Maquinaria pesada está moi en auge ahora tamén. Para canteiras, camións, logísticas. Hai moita saída laboral, temos moita saída laboral porque hai moitos sectores de servicios auxiliares como recambios, pero tamén mantenimento de todo tipo de talleres, hasta de canteiras e talleres de todo tipo. David Ebrenlla, cambiou moito o que espera a xente deste curso, porque ao principio igual eran xente que quería montar talleres e agora está desmedecindo que xente que quere ir máis ás canteiras, non? Non é eso, o que pasa que aquí Abarca moito máis o rango de... nesta zona temos moito traballo de canteiras, hai de talleres, e o que se espera deles é que teñan uns grandes conocimientos técnicos. A xente espera que coñeza o que traballa. Cada vez hai menos. Menos xente que queira facer isto implica un sacrificio personal porque hai que estudiar. Non é o que a xente espera. Os chavales cando veñen teñen unha perspectiva distinta á realidade. Eles queren... Non é un oficio, é unha formación. É unha formación que se convirte nun oficio pronto, pero implica seriedade, dedicación e esforzo. Qual é o perfil da xente que fai o ciclo? Temos, a ver, un perfil complicado, porque a xente, eu non quero... A xente ve moita tele, pensan que isto é Fast and Furious, e isto non é Fast and Furious, isto é estudiar. Ter unha boa formación técnica, non é vir a xogar os mecánicos, non é vir a xogar os mecánicos, isto é estudiar mecánica. Ainda que salgas, que non reparas un coche, o vas a reparar moi pronto, sales moi ben preparado. Pois aí deixamos a Brenlla e a David y moitas gracias por atendernos un ano máis. E ahora estamos en el ciclo superior de Administración y Finanzas y ciclo medio de Administrativo. Vamos a falar con María José, como te apellidas? Eiros. Eiros. María José, que é o que se pode facer neste ciclo e qual é o perfil da xente que... Bueno, ciclo medio acceden calquer persona que teña cuarto da ESO ou proba de acceso. E a ciclo superior tens que acceder ou ben desde o ciclo medio, calquera, ou ben con bacharelato. Que estudian? Bueno, pues, os estudios son para traballar en unha empresa como administrativo, ben sexa banca, seguros, administracións públicas, mismo para ser un docente, eu son administrativa e dou clase. A ventaxa que ten este ciclo é que ten moitas salidas profesionais. Podes traballar en moitos sitios diferentes, porque administrativos hai prácticamente en todas as empresas e en todas as administracións. Logo, a ventaxa que ten este ciclo no Lauro Olmo é que tes os dous, o ciclo medio e o ciclo superior. Vale, entón podes seguir e continuar estudios e pasar do ciclo medio ao ciclo superior e seguir na mesma familia e, bueno, ter un título final que te habilita incluso para ir á universidade. Incluso che convalidan materias na universidade se son da mesma rama do noso ciclo. Entonces, bueno, que che parece esta feira? Chegas aquí a moita xente para saber de que vai isto? A ver, o horario me parece que non é moi axeitado porque os estudiantes están aínda en horario lectivo e entonces hai moita xente que non é xente que queira seguir estudiar. Pero bueno, o que tratamos é de que a xente coñeza a oferta formativa de ciclos que temos no Lauro Olmo. Pois moi ben, pois muchísimas gracias. A ti. ¿Cómo te llamas? Viviana. ¿Qué más? ¿Viviana? Viviana Fucci. Soy docente del ciclo de vitivinicultura y formamos a los alumnos en esta área que es
es tan idónea para la zona de Valdeorras, dada a su actividad económica del viñedo y las bodegas, donde hay bastante demanda de empleo. Y bueno, los alumnos que salen formados de este ciclo tienen una serie de actividades como encargados, control de calidad, en la gestión propia de la bodega, en la viña, y entonces pues nada, animamos a los alumnos de la zona que participen en este ciclo, de la que van a adquirir conocimientos que les van a facultar para ejercer esta profesión de técnico superior en vitivinicultura. Además es un ciclo dual, es decir, que tienen práctica en empresa. Sí, tienen práctica en empresa, en torno a un 45-50% es formación en empresa. ¿Cuál es el perfil de gente que acude a hacer este ciclo? Bueno, el perfil de gente ya es gente que le tiene que gustar el ámbito de la vitivinicultura, y la verdad tenemos edades bastante amplias, que va desde los 25 hasta gente de 50 años. Te estaba viendo cuando llegamos estos botecitos, ¿qué es lo que son? Estos botecitos se emplean en la asignatura de cata, pues es para entrenar un poco los aromas que percibimos a la hora de catar los vinos por la vía olfativa. Entonces, bueno, tenemos aquí 54 aromas y después aquí tendríamos los defectos, y en esta asignatura pues se consigue eso, el poder distinguir un poco aquello que describe la variedad de un vino de una zona. Pues muchísimas gracias. Nada, a ti.